A noite era morna, unha desas onde a brisa refrescaba, pero o calor queimábache o peito, coma un bo augardente. Aló, pretiño do mar, dúas xanelas paralelas abríanse só separadas por unha pequena calexa, que comunicaba o paseo marítimo coa rúa na que se atopaban as casas dos mozos, que se pousaron nos seus respectivos marcos, mirando un para outro. Boas noites, saudou Sabela cun sorriso inocente. Boas serán pa ti, quixouse Luisiño. Que, os teus pais seguen enfadados? Cando me miran penso que me van trincar a cara. Ben, debiches ter estudado. Debín, resoplou frustrado o rapaz. Sabes, podeche pedirme axuda, para min é doado. Distraeríasme. Polos meus encantos? Preguntou poñendo pose seductiva. Porque me virías con contos que non veñen ao caso. E tamén porque me poño nervioso cando estou contigo, engadiu na súa mente o rapaz. Bo, pois sabes o que che vai ben pola túa conta. Ben, pero polo menos aínda podo falar contigo. Iso xa o facemos sempre. Se tiveras aprobado agora poderíamos estarlle xuntos e verlle algo. Para que? Se o luar é moi bonito, dixo o rapaz sinalando a lúa grande como un molete. Sobre todo cando non vai Bertín Osborne, riu a rapaz. Acórdaste? Non sei como víamos iso de nenos. Como non me vou acordar? Por iso volvíme fan da música en galego. Tiñan diso, riu o rapaz. De cando en cando, respondeu a moza tamén con aceno riseiro. Normal que nos gustara. No fondo, somos unha parella de vellos, dixo con certa nostalgia na cara. Porque estamos pobres ou porque non mollamos bocado, respondeulle o rapaz. Iso é culpa túa, presenteiche un lonte de amigas e a todas lles ves pegas. Non me gusta ningunha. Gústasme ti. Non se atreveu a engadir o rapaz. E que me dis de ti, que na tua vida tiveches mozo? Nin penso. Os homes sodes moi molestos, anuncia a rapaza con fachenda. Anda que as mulleres sodes boas polas. Así, entón, por que falas comigo? E ti? Respondeu o rapaz burleiro. Ben, eu... Porque non teño nada mellor que facer, dixo embuchada. Ademais, seguro que se non falara contigo estarías chorando polos cornechos. Apaños máis ben só, dixo finxindo orgullo. Ah, daquela marcho, dixo provocativa. Non marches, muller, que queda feo falarlle a parede. Ben, cando vas borracho ben que o fas. Cando vou borracho fago moitas cousas, río o rapaz. Por certo, os teus pais deixarantes sair polo Carme? Non sei, respondeu o rapaz que tampouco estaba moi emocionado. Gustábame máis estar así tranquilo, non sentir o calor da noite ou o seu corazón loitando por saírlle ao peito cando bailaba con ela. Dende a xanela era unha distancia segura, que mantiveran toda a vida. Se non, voulle eu convencer ou fago un plan de fuga. Vale, pero nada de estoupidos. Bo, esa era a mellor parte do plan. Xa o tiñas planexado? Vou 5 pasos por diante. Sorprendente, tendo en conta que fai 10 anos que non che ves correr. Para que? Non hai presa. Outra vez soando como unha vella. Que dis? As vellas van todas con presa, só de los velloucos que tendes unha pachoca en riba. Pode ser, dixo o mozo do corazón pachoqueiro. E o silencio fíxose entre rapaces. Non un incómodo, só un pousado, como esa noite nin a que ni sequera o mar tiña trazos de moverse moito. Luís, estás estudando? Berroulle a nai dende abaixo. Parece que teño que liscar, dixo o mozo. Calquera cousa dame un toque, respondeulle a moza. Claro, sorriu o rapaz antes de botarlle unha última ollada a Sabela antes de que fechara a xanela e poñerse a finxir que estudaba mentre se raiaba pensando nela.